Bos días e benvidos ao Dinamiza TV do IS número 1. Imos comezar este informativo lembrando o Entroido. No IES número 1 da Estrada, esta festa ten unha longa tradición. Cada grupo de clase debe preparar unha actuación. As dúas mellores reciben un premio. Queremos vos amosar un breve repaso polos momentos máis significativos do Entroido do 2023. Adiante vídeo. Esta noite foliada, esta noite será na noche no turreiro, compañeiriña leal, compañeiriña leal, compañeiriña leal. Esta noite foliada, para cantar veño eu coa pandeireta na man, a turuxa canta a min, que non se escoiten berrar, que non se escoiten berrar, que non se escoiten berrar, coa pandeireta na man. Non hai fronteiras, canta ti, cantarei eu, coa xeitadas nosas nais, festexaremos a vida da xente que está a bailar, da xente que está a bailar, da xente que está a bailar, con xeitodas nosas esta conjugari. No hi ha frontera, veñen pra quedar, esa trabas roxas de fondo cantar, de fondo cantar, de fondo cantar, veñen pra quedar. Veñen pra quedar, veñen pra quedar, veñen pra quedar. Que imaginación teñen algúns, non che parece? Temos, ou xa non te lembras da actuación da nosa clase? Foi das máis aplaudidas. Certo, sí, pero temos que seguir co informativo. A continuación, presentaremos outra actividade lúdica. 3 rapazas de primeiro da ESO que van a explicar o xogo do pano, que a días de hoxe aínda nos sigue gustando xogar. Adiante vídeo. Para xogar este xogo, precísanse 2 equipos. Primeiro, os membros dos equipos deben reunirse para poñerlle a cada rapaz un número sen que o equipo contrario o saiba. En segundo lugar, os equipos colócanse de fronte separados 5 metros aproximadamente. Logo, fanse 2 rayas e cada equipo ponse detrás da súa. Outro neno ponse no medio cun pano extendido e di un número ao chou. Os membros de cada equipo que coincidan co número sairán correndo a coller o pano. O que apañe o pano deberá escapar o máis rápido posible ata o seu campo. Se consegue chegar, acada un punto. Do contrario, o punto vai para outro equipo. E así continuarase ata que todos os números sexan nomeados. A graza do xogo consiste en provocar ao contrario, finxindo que vas coller o pano e cando te sintas seguro, atrápalo e corres. Sí que se pasan ben xogando. Pero tamén podemos entreternos coa lectura. Agora, 2 grandes lectoras de segundo da ESO vannos a recomendar un libro, que poderíamos considerar como moitos libros dentro dun. Efectivamente, Adriana. Moitas mulleres significativas están recollidas neste volume, que seleccionaron para a sección Recomendación Lectora. Vexamos. Olimpia Valencia, Sofía Casanova, Isabel Zendal, Irene González, Marcela e Elisa. Coñecedelas? Hola, esta é Lía. Hola, esta Noa. Hoxe ímos falar deste libro, Pioneiras, galegas que abriron o camiño. A mellor só vos de algo o título ou o libro en sí, pero importante, coñecíades algunha das mulleres das que fala?
12 biografías de dos extraordinarias mulleres galegas que foron as primeiras na súa profesión nunha época na que para elas era moi complicado. Escribeuno a autora Anaís Rodríguez e foi ilustrado por Nuria Díez. Publicouse na edición Xerais en febreiro de 2018. Hai un segundo libro ilustrado por Avi Castillo que é este, que se publicou un ano despois, no que aparecen outras 12 mulleres distintas, tamén pioneiras galegas. Algúns exemplos deste primeiro libro poden ser Aurea Rodríguez, que foi a primeira gaiteira. Outro gran exemplo tamén podería ser Isabel Barreto, que foi a primeira almirante. Ou Marcela Emilia, que foi a primeira boda entre mulleres. Nos recomendamos estes dous libros, xa que pensamos que todos, todas e todes deberían coñecer a historia destas 12 mulleres, xa que foron moi importantes e seguirán sendo en toda a historia. Espero que vos gustase este vídeo e que poidades ler o libro porque realmente vale a pena. Chao! Chao! Vai frío ou fai calor? Que verbo debemos de empregar? No apartado Contocho eu, escoitaremos a explicación que nos dan dous alumnos de terceiro da ESO. Dentro vídeo. E logo, como andas? Pois non moi ben non che me sinto. Fai unha viruxe. Que vai facer frío? O frío non se fai, xa ben feito. Con tempo meteorolóxico utilizaremos o verbo ir. Fai frío, vai calor. E non o verbo facer, copia do castelán. Hace frío, hace calor. Tamén se pode dicir está frío, está calor. Dialectado en galego, pero común en portugués. En calquer caso, meu amigo, Deus dá frío conforme o abrigo. Pois xa está claro, así que seguimos. Este curso estuvo no IN número 1 Marcos Borrajeros, estudante en prácticas co que compartimos e aprendemos moito. Marcos foi un antigo alumno no IES número 1. No apartado coñecemos a uns alumnos de terceiro entrevistaron ao profesor favorito deste curso. Adiante, reporteiros. Hola, Marcos. Ei, que tal? Sentas con nós? Sí, claro que sí. Que foi? Que tal? Vamos facer unhas preguntiñas. Sí. Que tal as prácticas? Como senta volver ao teu antigo instituto esta vez como profesor? Pois a verdade é que moi ben. O certo é que o feito de que fose o meu instituto cando eu era alumno fixo moi fácil que me adaptara cando vin como profesor, porque coñecía moitos mestres, coñecía o centro, coñecía moitos alumnos, entón a verdade é que foi moi doado. Querías ser profesor de historia dende pequeno ou outra cousa? De historia exactamente non estaba seguro. É dicir, tampouco estaba seguro de querer ser profesor, aínda que sí que máis ou menos cando estaba na ESO quería ser profesor, entroume esa inquedanza. Non sabía se quería ser de historia, de galego, pero dende logo por aí andaba a cousa. Que recordas do teu pasado no instituto? Animaste a contar algunha anécdota? Pois do meu pasado no instituto recordo que era bastante semellante ao que vos estades a vivir. Éramos máis rapaces e máis rapazas, é dicir, éramos máis ou menos o dobre de alumnos dos que sodes hoxe, había máis grupos. En canto a anécdotas, pois, non sei, algunha trasnada que haxa por aí, pero esas cousas non se poden decir diante da cámara. Sabemos que traballas na Asociación Vagalumes e queremos coñecer a túa función ali. Pois levo na Asociación Vagalumes dende o 2019, máis ou menos. É unha asociación que traballa prol da divulgación, da historia, da memoria, da lingua. E as miñas funcións non son específicas, quer dizer, todos facemos un pouco de todo, pero maioritariamente a divulgación, a difusión de eventos culturais, a presentación de libros, obras e cousas polo estilo. Y para finalizar, ¿podríamos dar un consejo como ex-alumno del centro? Pois o consello máis xenérico que vos podo dar é o de que estudedes moito, pero sobre todo o importante é que vos formedes naquilo que vos gusta, non naquilo que vos digan que vos vai a dar mellores saídas ou que ides a ter traballo máis pronto, senón aquilo no que vos sintades a gusto e que ao mellor non tedes todas as facilidades, pero se vos gusta, podedes traballar diso toda a vida sen resentimento. E agora acompañaremos a un alumno de terceiro, nunha viaxe a o meu recuncho preferido. Hola, moi boas. Son Rodrigo e vou arriba, o meu espazo favorito do IES. Non hai cafetería, nin o patio, nin a biblioteca. Xa ves que estou subindo as escaleiras, porque dentro do curso pasado o meu lugar favorito é a biblioteca.
Un lugar tranquilo, luminoso, non moi barullento, que me permite xogar a un deporte que me encanta. Digo deporte, pero non para exercitar o corpo, senón a mente. Para min é un deporte moi divertido, que pode ser exixente, dependendo de canto te dediques. Moi creativo, porque nunca xogas igual, que che permite desenvolver a túa capacidade de estrategia. Xa estamos chegando. Aquí é. Xa vedes, unha mesa, un tableiro, unhas pezas, alguén can xogar e comeza o xogo. Aí tendes un bo exemplo do éxito dos encontros de xadrez no recreo. Sí, hai moitos xogadores de xadrez, e mesmo xa se fixeron 3 torneos. Continuemos con o noso noticiero. Imos rir, sí, rir, con este soño surrealista entre Mouras, Xograres e Avelina Valladares. Adiante, contamos en galego. Veña, graciñas, moitas grazas, grazas. Aí está, que emoción, facía moito tempo que ninguén nos visita. Ti quen és? Que facemos aquí? Veña, apura, temos moito que contarche, non temos moito tempo. Pero, onde me levas? Ei! Como imos estar sós? Dentro dos libros ninguén está só. Onde estamos? Ti non és a mesma rapaza de antes. Isto é un pesadelo. Que vai ser isto un pesadelo, ó? O que pasa é que estás dentro dun libro. Nunca estiveches nun. Dentro? Iso é imposible. E ti quen és? Eu son a Moura do Casone. Toma, douche este agasallo para que vexas que non todas as lendas que din de nós son certas. Vaya, moitas gracias, pero... Vieu do encelado, que yo sempre servirei. Pero o do namorado, e non vos direi. Vos que esas donas viste? Falaron vos re de amor. Dicede que se as consiste cal delas é mellor. Hola. Mi madriña, a ti que fas aquí, caiches dun libro ou que? Sí, e agora a querer roubarnos as cantijas. Que cantigas? Non fágalo parvo, rapaz. Moitos queran roubar as letras do gran Paio Suárez de Tabeirós. E outros moitos o do gran Pero Vello de Tabeirós. O poeta máis grande da estrada. Pero que non quero nada. Ti sí, pónteme fora antes de que comeces un buscar máis decir. Voto fora. Veña pa fora. Mi madriña, vaya día levo. E aínda terás queixa. Agora que? Un momento, vostede coñezo. Vostede é Avelina Valladares. Vaites, vai ser certo iso de que se saian acordando de min dentro destas paredes. Que tal a túa aventura polos libros, raparigo? Isto é fantástico, dona Avelina. Estiven cunha moura no monte. E despois fun a unha habitación con 2 trovadores resmóns que me ameazaron. Vale. Xa vexo que a túa aventura foi moi productiva. Unha mágoa que xa se nos acabará o tempo. Volverías? Como que? Que pasa? Sí. Grazas. Disculpe, este libro que caeu é serio. Menos mal que era un soño. Claro que tamén hai quen tira partido da mestura de ficción e realidade. Mirade a versión que fixeron estes alumnos de primeiro da ESO sobre unha liorta no patio do IS número 1. Chegou o momento de dobramos en galego. Paso po patio. Son un porteirazo. Para la anda. Cajona. Agora vai advertir. Para esa. Pero que che fixen, gelepollas? Empollón. Cabeza de cornaque? Fillo do dermo. Cabrón! Xa me amolaron a barba. De peras grandes. Que pasa aquí? Chimpou no chan e non vale furar. Ele encornou a Santiago. Acabou o patio. Todo Cristo para a clase.
Porque non vos podo pegar, que senón... Xa falei con Hortensia. Teñen que facer as patas. Profesor, Que quere? deu-me unha routada. A ver... Pídele perdón a Santiago. Que che den. Xeneral fora. Que non me entere eu. Teñen o patio cheo de porcalladas, así que no segundo próximo recreo van a deixar como unha patena. E xa imos rematando, só nos queda unha sección para rematar este informativo. Deixámosvos cun derradeiro vídeo que recolle momentos estelares da xornada que celebrou o Día de Educación Física na Rúa. Foi un dos institutos que maior número de alumnos mobilizou a nivel de Galicia. O certo é que o pasaron moi ben. Agardamos que vos tamén pasarades uns momentos agradables. Moitas gracias pola vosa atención. Adeus. Adeus.